As obras da fachada marítima de Porto do Son avanzan según o previsto. Así quedou de manifesto na última xuntanza deste mércores, onde se analizou o traballo realizado. Avanzan a bo ritmo as obras da fachada marítima de Porto do Son. O alcalde Luis Ojo destacou que se están a cumprir os prazos e o groso desta importante actuación quedará lista antes do verán, facilitando a actividade comercial e hosteleira. A obra, que afeta a unha superficie de 26.000 metros cadrados ao longo de toda a franxa marítima da localidade, pretende favorecer a integración do porto na vila, facilitando a labor dos usuarios do Beirao e facendo a zona máis atractiva para veciños e visitantes. A fachada marítima avanza ao ritmo que tiñemos programada. Temos reunións todos os mércoles e na orden de obra, no programa de obra. E tamén o objetivo que temos é de cara ao verán, non? De cara ao verán todo o que é a franja de fachada, todo o que son terrazas, que podan instalar as terrazas, que estea todo arrematado. E bueno, vai sobre todo a marcha e a verdade que estou contento porque a empresa ademais é moi cautelosa, sempre que vai a facer algo dentro dun local, pois fala cos propietarios e intenta pois causar menos prejuicios e menos molestias e ben, pois vai sobre o previsto. Esta actuación dotará a fachada marítima de amplas zonas para o aproveitamento e desfrute dos veciños, ao tempo que vai reorganizar as vías de circulación, o que inclui unha rotonda en pedra, polo que xa se está a trasladar o emblemático hórreo da localidade a unha zona asardinada. Isto permitirá, ademais, contar neste lugar que ocupaba unha ampla esplanada para uso veciñal. O cambio de situación do hórreo acarrexara certa polémica, porén, o alcalde sonense indicou que o hórreo xa non se atopaba no emprazamento orixinal, ao ter sido desprazado hai anos para urbanizar unha parcela onde agora hai un edificio. O retruxo é a polémica de se estaba ali, se é mellor ali. Vamos a ver, este é un informe que fixeron os técnicos, donde nos incluso pensamos, e oye, unha vez que este rematado ahora, por que lo deixar no mesmo sitio, pero non nos aconsellaron. Incluso se falou con patrimonio e autorizou o patrimonio o traslado. Quer dizer, non é leválo dun concello para outro, non é almacenarlo e non volver a colocalo. Creemos que a situación onde o estamos colocando vai a estar ben, non vai a ningún tipo de problema, vai a poñer incluso a iluminar, e consideramos que, bueno, pues,